Continuamos a todo Filispín. O tío Vivo segue a dar voltas e nos entramos no campo da música xa. E temos a María Manuela e Miguel. E vamos a preguntar, ainda non sabemos ben por onde nos van sair, e vamos tratar de coñecelos un pouco e que o público de Ferrol que os coñeza un pouco máis. Adiante, Vicky, ti primeiro. O peor de todos son os ruidos. Non, os ruidos non, que se nos coñece máis un pouco máis a xente de Ferrol, os que estes levamos cartos, quero decir. Esperemos que non o vexe. Bueno, xa comezamos moi ben. Quería entrar eu e quería preguntar eu e xa non me deixaron, pero bueno. Bueno, vos dedicadesvos á música e traballades entre outras cousas. Aparte de outras cousas. E traballades conxuntamente no campo da música. Podíades contarnos un pouco como comezastes? Bueno, comenzamos, Manola xa cantaba cando era nova, cando era coñecido. Cando era nova. Cando era coñecido, cando ainda non era a miña moza. Fai 20 anos. Si, fai moito. Si, mañá fai 20 anos. É verdade que están de aniversario mañá. Efectivamente. Pois, daquela xa cantaba algo, pero por aquí, por os concursos de por aquí. Hasta que me enseñou el, claro. Nunca máis. Despois, xa foi cando se animou a cantar algo en galego e todo isto, porque era unha necesidade que había nesta terra. E desde aquela pois empezamos a facer un pouco de música sobre poemas, cantar, tal. Quen figuraba como titular era ela, pero era unha labor dos dous xa desde aquela. Xa ao principio era un traballo dos dous. Hai un vídeo preparado que nós ainda non vimos, que se meterá enseguida para que vexan os espectadores. De todas maneiras, a música que facedes, hai xente que vos coñece. Eu coñecía a María Manuela nos primeiros tempos, algún disco que se escoitaba e tal. A música que facedes agora ten algo que ver con esa primeira etapa ou é algo diferente? Bueno, sempre seguramente hai algunha influencia dos tempos e dos cambios musicales que vai habendo, non? Pero tampouco demasiado, non? Eu quero dicir con isto que non sei se faría música discotequera. Non, farei sempre un tipo de música que será o que me complace a min, ou Manola, que tamén fai algo. A música que nos complazca a nós e a xente que nos siga a nós. Bueno, o que facemos é musicar poemas dos nosos poetas galegos, non? Iso é o único que facemos. Cada poema nos suxere unha cousa, un tipo de música, é o que facemos. O que fai Miguel sobre todo, porque eu moi poucas cousas fago deste. Porque penso que fai mellor el que min. Algúnas si, fixo. E para seguir así seriamente coa entrevista, cando estades na casa, cantades? Non, digo se cantades. Bueno, eu todo día. Sí. Todo día, entón sí. Estarán os veciños. Os veciños están encantados. Non paran de molestar, non? Moitos me dicen, cando ensayades para subir? A veces estou, a mellor unha amiga miña me dice, te poño esa roupa a secar, digo, veña. E empeza a cantar, digo, oye, fai o favor de cantar ben, que os meus veciños están moi ben acostumbrados, o sea que as cousas no seu sitio. Eu canto ben hasta no patio para tender a roupa. E tedes, así, bueno, agora mesmo de cara ao verán, supoño que un montón de actuacións como todos os cantantes. Temos unha xenda xa que non podemos con ela, tremendo. Nada, nin a primeira. Nada. No, nós temos... Pero bueno, ti acabasme de contar aí un momento que estabas un pouco acatarrada e que estiveches cantando moito estes días, non? Quero dicir que non nada, senón que non temos como Julio Iglesias, todo coberto hasta dentro de 20 anos, non? O que pasa que temos chollo de un día para outro, incluso nos chaman mellor dunha semana. É moi difícil que teñamos traballo de collido de 4 meses ou 5. Moi difícil, algúns hai, pero vamos, poucos. O sea que pensamos que o traballo do verano ainda está sin vir. Bueno, igual que o verán, non? Se non é só o traballo, é tamén o verán. Ainda que agora está me molestando un pouco o sol, pero bueno. É algo serio ou algo máis distendido? Ou as dúas cousas, algo serio os discos editados, que non son moitos, pero algúns si hai. Son 6. 6. 6 LPs, varios sencillos tamén. A distribución colle todo o ámbito estatal ou peninsular ou simplemente non sai moito máis alá da Galiza e de algún... Bueno, si, sai. O que pasa que non hai promoción, entón, pois, a cousa non se vende moito.
Sei que o último disco estáse vendendo, pero máis que nada por aquí, por Galicia. Estás vendendo, pero non tampouco, se te digo, non hai un... O disco de ouro non creo que non lo dean. A mellor está sin sair ese para o disco de ouro, que pensamos facelo para o inverno. É unha cousa, a xente recoñecevos pola rúa? Sí. Aparte dos veciños, porque... E fora de Ferrol. Pola actividade musical e tal. Pero eso, máis que nada... Non é isto de que nos aborden unha pandilla de rapaces pedindo autógrafos, tal, no. No, pero si nos coñece a Moito máis xente. tranquila a cousa, pero si, nos reconoce, sí. Bueno, máis que nada polos medios de comunicación de televisión, claro. E molesta vos o mellor que vos recoñezan, non? De momento non nos molesta nada. De momento, Xa claro. veremos, máis adiante pode ser. Ojalá nos molestara, non? Eu non sei, esta xente cando pensa meter o vídeo, non sei se agora no medio desta emisión e logo continuamos. Nos parecería moi ben que houbera que houbera Sí, televisión vemos en Galicia, cantando. en Ferrol local. Sí. Local. Non nos preguntan se eso, yo pregunté. Pero eso vai despois do vídeo, agora o vídeo despois. O vídeo... Habemos de ir a Viana, oh meu amor de algún día, oh meu amor de algún día, habemos de ir a Viana, si o meu sangue era ventana, habemos de ir a Viana. Que para perder o ciento emorra todo momento. Si o meu sangue non me engana, como engana a fantasía, habemos de ir a Viana, oh meu amor de algún día, oh meu amor de algún día, habemos de ir a Viana. Si o meu sangue era ventana, habemos de ir a Viana. Ciganos, verdes ciganos, desde aí me cuesta doença, e os pecados ten 20 anos, e os remorsos ten 80. Si o meu sangue non me engana, como engana a fantasía, habemos de ir a Viana, oh meu amor de algún día, oh meu amor de algún día, habemos de ir a Viana. Si o meu sangue non me engana, habemos de ir a Viana. A fita de vídeos xa é un pouco bella, esperamos que co tempo teñamos actuacións máis frescas e recentes. Non sei exactamente de cando é, se acordades a que acaban de veros. Sí, parece que fai 2 anos nas letras galegas en Fene. Miguel, pero ti querías apuntar algo sobre isto, non? Bueno, que a mellor hai moita diferencia de roupa, a mellor está... Pero só de Estamos roupa, vestidos non? de inverno. De arrugas non. No, a mellor se te refires a cantar e tal, seguramente está como sempre. Seguramente que cantamos mellor agora, eso desde logo. Pode ser. No, eu referíame ao que estabas comentando de que total non había por que dicer que non era de agora porque non se notaba ningún cambio físico, non? Era por iso.
Que tal vos levades para entrar un pouco no máis morboso a nivel doméstico, entre vos, aparte do que ve o público cando actuades? Fatal, nos vamos a divorciar. A matar. Nos vamos a divorciar. Isto non é primicia para a xente de aquí, creo que temos a... Vamos divorciar. Local, na máis, pois sí. Esperemos que teña unha difusión Vai ter trascendencia, bueno, pois nos vamos a divorciar. Por que? Porque nos queremos casar outra vez. A mellor nos casamos outra vez. Un di, porque se pasa moi ben divorciados e outro porque se queren casar outra vez. Eu queríame casar outra vez, porque cando me casei eu non fixen lista de bodas. E nos vamos a cambiar para outro piso máis grande e non temos cousas, entón mando a lista de bodas, a tarxetiña, a conta do banco e despois merco cousas todas as que me dé a miña gana. O sea que eso é un chollo. Vos non pensades que a xente que nos está vendo debe pensar que lle estamos tomando pelo? Porque a verdade, estamos entrevistando a María Manuela e Miguel para que falen en serio da súa música, da súa historia. Para os nosos proxectos. Vamos a falar en serio todo. En este futuro próximo, pois nada, son tal e cual. Vou a facer unha película con... Marlon Brando. No, con Rafael. Por iso serio. Hai outra cousa que sí quería que contaredes algo. Teño... En serio? Sí, agora en serio. Teño entendido que ti pintas e faz exposicións. Iso é serio. Eso é máis serio, claro. E que ti das clase de música, de guitarra, decías, non? Podedes falar un pouquiño diso ou non queredes? Bueno, eu dou clases, pero o que son as clases que contratan as APAs, é dicir, os 7 meses de curso. Extraescolares, sí. O meu traballo como ensinante de guitarra pois empeza un mes despois das clases normales, porque ainda despois de empezar as clases se forman as APAs e despois ainda bueno, vamos a empezar o curso e tal. En 2 ou 3 escolas de por aquí. Bueno, e tamén... Porque a máis pasa eso, que se das clases nunha escola xa non tes esa hora para dar noutra, porque todas acaban a mesma hora. Non é moi abundante ese asunto, pero é o que hai. Bueno, non sei, tamén, se che gusta realmente e non atopas por agora outra maneira de facelo, pois pode ser. Non, si me gusta. É interesante, eu tamén estou dando clases de dibuixo e tamén o encontro interesante. Moi ben. E antes esta casi me pegaba porque quería falar dos medios de comunicación local, que che parecían ben. Entón agora miras para a cámara, dice que te enfoquen ben que non se e dis coñezan todo o nada máis que que María pensas. Manuela, así que nos vesen pola calle, nos nada máis que digan, Manuel e Miguel, que conozcan a todos. Está moi ben que A nós, por a exemplo, que xente. non nos coñecían. Claro. Non saliras nunca así tan guapa e non saliches nunca na televisión. Nunca sei en televisión, é a primeira vez. E aquel mozo tan guapo, tan garrido, tan Pero pouco de nada, garra, nin que me caso. encantan os zapatos de garra. o inventor desta historia. Sí? Aquel xa saiu aí un momento, estaba todo nervioso a pesar de... Oye, o tedes que volver a poñer outra vez, eh? Comeus un bolígrafo inteiro antes de sair. Pois estaría estupendo, é verdade, unha cousa moi bonita. Damos o último toque serio logo antes de irnos. Nunca vos plantexastes facer letras tipo cantautor, vos? Sempre poemas e letras alleas? Eu estou facendo algo agora, pero para nenos. Non porque os nenos teñan menos importancia, sino porque mellor eu son máis xoguetón que serio, non? Entón estou facendo cousas para nenos, bueno, hai unhas cousas metidas en un libro. É tan difícil como para mí. No, eu penso que tamén o podería facer, pero sería unha letrista, non... Penso que a miña música ten moita máis calidade sendo un poema musicado que unha letra cantada, non? A min gostaríame que os poetas que conocemos que nos fixeran algunhas cousas deste tipo, non? Pero non hai ningún que che faga realmente algo. Dicen, sí, bueno, a ver se me sale algo e tal. E claro, hai unha prioridade que, por exemplo, en este caso último, pois editar un libro para as escolas que ten que levar unhas cancións con uns determinados temas. Entonces me encargaron eses temas, unhas cancións, e temos que facelos como fora, digamos, medio dignos para que podan ir aí. Ahora, que me gustaría que as letras as fixera xente que sabe facelas, non En tono serio, tono sentimental. Eu coñezo moita xente dese ámbito e se queres empezo a instalos a Mira que... por donde, de que vai servir isto. De trampolín para revistas de publicación. Normalmente, que pasa? Que se estenden demasiado nas letras. A mellor lle pides un tema e che fan un poema demasiado longo para cantar. No, pero Miguel está falando dos nenos, non? Sí, por suposto. Os traballos para nenos. Só te interesan para nenos, para adultos... Para adultos é outra cousa. De adultos se pode extractar.
E Se para pode adultos, sacar os parte de un poema e facer deso unha canción. Non tes por que poñer o poema inteiro, pero para maiores. Porque o maior vai seguramente buscar o poema completo e vai se enterar de que vai, ou xa o coñece antes, non? O neno non, tes que darlle unha idea moi condensada para... Bueno, aí fan nos sinais de que... Tedes que marchar, ademais, non? E vos tedes que marchar, e eu non teño nin idea de que é o que ven a continuación. Si veñen sobre as alfombras de Ares, esta tradición do corpus que se dá en algúns povos, agora vais a meter un vídeo sobre as alfombras florais. Bueno, pois, de todas maneiras, gracias por estar aquí, por esta conversación. Sí, espero que despois desta que me volvan a chamar. E ti tamén. Moitas gracias. Que guapo. Non te sorda, pero estás moi guapo. Por acordarvos.